Ata finais do pasado século, as feiras de gando enchían a nosa xeografía durante todo o ano. Hoxe só quedan 3, as de Santiago, Silleda e Castro de Rei, e algunhas poucas máis que van languidecendo pouco a pouco. A profesión de comerciar coas vacas chámase trato, e o profesional é o tratante. E a propia acción chámase feirar, feirear, tratar, treitar ou andar no trato. Posiblemente os tratantes son os primeiros galegos que se dedicaron ao comercio. E contra o que sempre se di de que os galegos somos mellores produtores que comerciantes, os gandeiros desenvolveron unha gran capacidade comercial. Sen ir máis lonxe, no século XIX non só se exportou gando a Castela e a Cataluña, senón tamén máis de 500.000 de vacas a Inglaterra. O diálogo comercial do paisano que quere vender a vaca e o tratante que lla quere mercar era, de parte a parte, unha estrategia refinada e mesmo literaria. Gandeiro e tratante coñecían moi ben un animal, pero xogaban a exagerar ou disimular os defectos e virtudes do gando segundo vendesen ou mercasen. E esta habilidade dialéctica para levar o outro ao terreo que a un lle interesa ten nome: falamenta, pibela ou ixola. Pero tamén había manobras fraudulentas. Na feira, se unha persoa se interesa por unha vaca, dice que se puxo na vaca ou que está na vaca, e en canto el non deixa o releo, ninguén pode intervir. Como os tratantes ían á feira en grupo, poñíanse nas vacas que lles interesaban, e a isto chamábanlle facer a estaca ou botar un salgueiro. E como ninguén máis podía intervir ata que eles abandonasen o releo, ao final da feira o paisano, se precisaba vender, tiña que vender polo prezo que lle ofreceran. E por estas artimañas, nalgúns sitios os tratantes son coñecidos como triquillóns. Na realidade, os paisanos vendedores tamén tiñan as súas artimañas. Por iso dicía Castelao: o día de feira todos van de raposos e ninguén leva o corazón no peito, porque todos coidan que a xente de ben perde diñeiro nos tratos. Destas feiras debeu de nacer a coñecidísima frase de amiguiños sí, pero a vaquiña polo que vale. Hoxe, toda esa picaresca acabou. As vacas, dende que nacen ata moito despois de morreren, están perfectamente identificadas e documentadas sanitariamente e non é posible o engano. Quen merca na feira sabe exactamente o que merca. E na feira de Silleda mércase mesmo por un sistema de poxa electrónica. Ben falado. Animaliño moi lento e con cuncha. Tartaruga. Mas como sabes? A feira é un negocio e a lingua era a ferramenta de precisión para facer o trato. Cando se vendía unha vaca para producir leite ou para a reproducción ou para o traballo, había que dar unha garantía, e esa garantía chamábase coutela, e as coutelas eran 3: tose, gota e escornar, é dicir, que a vaca non tiña tuberculose, nin epilepsia, nin un trato violento. Se o vendedor ocultaba un deses 3 defectos e o comprador o descubría despois, a venda desfacíase. En cambio, cando se vendía unha vaca para matala, non había coutela. Un gandeiro de Caritel decíame: eu cando vendo unha vaca para matar, póñolle ao comprador a corda ao pescozo e leva como estea. E iso chamábase vender a tira de ramal. Hoxe, isto pasou á historia, porque o gando chega á feira con tal documentación sanitaria que o comprador sabe perfectamente o que compra. Pero antes, ir á feira necesitaba picardía e tamén moita labia. Por iso decía o refrán: non se fai boa feira sin cartos nin falamenta. Abur.